Murguía e Rosalía vivían en Madrid, pero soñaron sempre con retornar a Galicia para liderar a regeneración cultural deste país. E retornaron no ano 1859. E mentras Rosalía se dedicaba a construir ese extraordinario monumento literario, Murguía foi compoñendo a historia de Galicia, porque el decía que un país sin historia era un país morto. E ao mesmo tempo foi diseñando o futuro deste país, porque para mí Murguía foi o gran arquitecto da nacionalidade galega. Por iso eu penso que cando o 2 de febreiro do ano 1923 o enterraron en San Amaro, na Coruña, quero pensar que aquelas bandeiras que se inclinaban hacia o féretro representaban a toda Galicia que nese momento honraban o mellor soldado da patria.